A selección galega de campo infantil remata segunda no Campeonato de España. O combinado galego contou cunha gran representación de clubs do Barbanza, moitos dos cales regresaron con metal. Un dos deportes máis característicos da comarca é o quempo. Esta modalidade conta cun gran número de adeptos e de clubs na contorna que manteñen esta disciplina moi viva e cunha canteira moi potente. Esta fin de semana, deportistas da categoría infantil do Quempo Barbanza, Quempo Pobra, Academia Norte ou Quempo Vila García formaron parte da selección galega que competiu esta fin de semana no Campeonato de España por autonomías que se desenvolveu en Guadalajara. E unha vez máis amosaron a potencia da comarca neste deporte conseguindo a segunda mellor clasificación para o conxunto galego. A selección só foi superada por Andalucía, que rematou a fin de semana cun total de 181 metais. O combinado galego quedou no segundo lugar ao conseguir 27 euros, 27 pratas e 34 bronces para un total de 88 medallas. O Quempo Barbanza contou con representación entre os competidores, pero tamén tivo adestradores nas filas do equipo de Galicia e un árbitro no campeonato. 13 deportistas do club amosaron as súas habilidades nas modalidades de kata, cobudo, defensa persoal, semiquempo, semicontinuo e submisión. Ainhoa e Nayara Parada, Isaac San Pedro, Tiago Vidal, Emma Franco, Claudia Arcos, Marta Graña, Marta Teira, María Graña, Daniela e Asier Teira e Noa Piñeiro regresaron de Guadalajara con 7 euros, 13 pratas e 14 bronces. Tamén formaron parte da comitiva galega Paula Castrelo e Taña Parada como adestradoras e de Iván Parada como árbitro, todos integrantes do Quempo Barbanza. Deste campeonato estivo tamén presente o ITF Noia. Miguel Castiñeira e Leo López participaron en semiquempo, onde Castiñeira obtivo o bronce, mentres que López caeu nunha axustada primeira eliminatoria ante un competidor andaluz. Logo foron ao semicontinuo, onde os dous deportistas do ITF conseguiron ouro.